Tras as 4 mangas disputadas na xornada do sábado, o domingo tan só puideron celebrarse 3 por mor do forte vento de nordés que chegou a cadar rachas por riba dos 30 nós. Con estas condicións meteorolóxicas foi preciso retrasar a saída da segunda xornada ata a tarde para garantir a seguridade dos participantes, entre os que se atopaban numerosos nenos das escolas deportivas que se iniciaban na competición. Finalmente foi o regatista do Náutico de Ribeira, Daniel Iglesias, quen se proclamou campeón na xeral, empatado a puntos co seu compañeiro de equipo Enzo Ferrón. Completou o podio no terceiro posto a tamén ribeirense Antía Díaz. Na categoría sub-13 venceron tamén 3 ribeirenses, Iván González, Pedro Carreira e Alejandro González, os que se suma a primeira clasificada na proba feminina, a tamén ribeirense Emma Franco. Roque Mayoral do Náutico de Vigo proclamouse gañador do sub-11 por diante de Xián Somoza de Ribeira e Carlos Traveso, tamén de Vigo. A súa compañeira de equipo, Martina Casanova, acadou o triunfo na categoría feminina, seguida de Vera García e Triana García, as dúas de Ribeira. Todos os gañadores recibiron os seus trofeos no acto de entrega de premios, que tivo lugar pasadas as 6:30 da tarde na sede do Náutico ribeirense, da man do seu presidente, José Luís Torres Colomer, e varios representantes do Concello.